Pois a Convención Electoral que o BNG celebrou o pasado sábado 26 pois foi todo un éxito de participación. Xa anunciamos no seu momento que iba a ser unha convención pois moi participativa en canto a que iban a ter e tiveron pois moito protagonismo os candidatos e candidatas, tuveron protagonismo a xente nova, os candidatos e candidatas novos, e tuveron protagonismo pois tamén os ciberbloqueiros que se estrenaban en esa convención. Entusiasmo, convicción, forza, optimismo, pois creo que son as palabras que poden definir unha convención onde a militancia e a base social do BNG pois mostraron no bo momento en que está a nosa forza política. Bueno, parece evidente que en este momento pois, é precisamente a xente nova a que está a padecer dun xeito especial a crise económica que estamos a padecer. É evidente, como decía unha das cabezas de lista do BNG na convención, o BNG dalle auténtico protagonismo aos mozos e mozas, tanto nas listas, con un número importante deles que as encabezan, como tamén en outros postos das candidaturas, como no traballo diario e constante do Bloque Nacionalista Galego, non? Entonces, queríamos que eso tamén se vira reflectido na convención, e por eso hubo un encontro co portavoz nacional, con Guillerme Vázquez, e con cabezas de lista onde expuxeron pois propostas de goberno para os concellos a onde eles aspiran a gobernar. E logo, creo que é evidente que estamos en un momento onde hai novos xeitos de comunicar, novas formas de comunicar, e as redes sociais pois é unha delas, non? Entonces, puxemos en marcha unha rede de ciberbloqueiros e ciberbloqueiras que teñen pois como obxectivo pois actuar na rede. O BNG está facendo unha precampaña, vai facer unha campaña moi en rede, é dicir, onde toda a militancia, todos os candidatos e candidatas teñan moito protagonismo, moita actividade, e tamén na rede. Bueno, foi un auténtico éxito a actuación dos ciberbloqueiros, con máis de 2000 tweets ao longo da convención, e que máis de 5000 persoas pois lle chegou a información do que estaba pasando na convención electoral do BNG. Desgraciadamente está instalada nunha parte moi importante da poboación a sensación de que non hai futuro, de desesperanza, de que nada se pode facer, derivado fundamentalmente das políticas que tanto PP e PSOE están facendo, un no goberno central e outro no goberno da Xunta, e que só transmiten a idea de que todo ven de arriba, de que deles non depende nada, e de que o único que lle quedan aos cidadáns é aguantar o que lles vota, non? Evidentemente, no BNG non coincidimos con este escenario, e queremos, estamos trasladando á cidadanía a idea de que si hai alternativa, que ese movimento social que non está de acordo con estas políticas, o BNG quere liderar a contestación ás políticas regresivas no campo das pensións, de materia laboral, de agresión ao galego, de militarización, como que estamos padecendo neste momento coa invasión de Libia. Evidentemente, esa alternativa ten que vir da forza deses cidadáns, e o futuro pois terémolo, conquistarémolo, sempre cando sexamos entre todos e todas quen de confrontar esas políticas agresivas e de trasladar pois que sí hai posibilidades, que sí hai futuro, pero que o futuro vai a depender de todas e de todos nós. Efectivamente, a Xunta Electoral aceptou unha alegación presentada polo Bloque Nacionalista Galego a un borrador de instrucción para clarificar a modificación da lei electoral. Evidentemente non foi o BNG quen promulgou esa modificación, foi o PP e PSOE, que nos teñen, por certo, bastante acostumados a facer pactos grandilocuentes para que lles den grandes titulares nos medios de comunicación, que logo son os primeiros que se encargan de incumplir, non? E podíamos poñer como exemplo o pacto antitransfugismo, que lle dou como moitos titulares para as dúas forzas políticas en canto a darlle normalidade e transparencia política, e que agora deixaron en papel mollado. E parece que con esta modificación da lei electoral queren facer o mesmo, non? Nos fixemos esa alegación porque creíamos, igual que a Xunta Electoral,
que as campañas deben ser para que o protagonismo o teñan as forzas políticas que se presentan ás campañas electorais e que non sexan as administracións públicas as que estén en campaña, sino que quen debe estar en campaña son as organizacións políticas, os candidatos, as candidatas e presentar as propostas diante da cidadanía. Por eso, dende logo no BNG non imos entrar en este cambalache que pretende montar PP e PSOE, sino que imos a facer unha campaña en positivo e de explicación das nosas propostas. Na convención electoral do pasado sábado demos unha mostra de forza, de entusiasmo, de ánimo, e iso é na liña que temos que seguir de aquí ao 22 de maio. A forza fundamental do BNG son os militantes, os candidatos e candidatas. E temos que facer o esforzo de trasladar as nosas propostas porta a porta, bairro a bairro, parroquia a parroquia, convencendo os nosos veciños e veciñas de cales son as nosas propostas, trasladándolle os nosos programas, as nosas alternativas, dando a coñecer os nosos candidatos e candidatas no convencimento de que temos a mellor alternativa para os nosos concellos e para Galiza.